Estamos en todo. Sí? Aí se cando empece xa a entrar persoas. Que? Xa temos? Xa hai xente conectada. Vale, vamos a esperar un pouquinho e nos vamos. Perfecto. Bueno, vamos incorporándonos, que xa van sendo horiñas, van ser as 8, falta un minuto. Entón vamos poñendo todos mans a obra. Boas tardes, antes de nada, educación, a todos, a todas as puntas do mundo, a todos onde nos están vendo. Hoxe aproveito, Uxía, porque a semana pasada estaban mandando saúdos dende Uruguai, dende alguna parte da Argentina, outra de onde? Argentina, México, a ver se me lembro ben, Argentina, México, algún de Estados Unidos e un par deles dende Suiza, porque despois liño nos comentarios todos. É dicir, saúdos a todos, é importantísimo, vale? Que saibades que estamos todos perto, que estamos todo pasando. Co cual, vamos a poñer agora lanza hora, 8 en punto, e a cociñar, xa sabedes. Hoxe estamos no penúltimo programa de temporada, vale? Entón, hoxe venres e o próximo, e listo, peixe bendigo. Así que, señores, agardo vos seguir disfrutando, honestamente, vale? Entón, comezamos, arrancamos motores. Sí, son as 8, así que, mans a hora. Bueno, receitas de hoxe. Centrémonos. Tarta de Santiago. A xente dalle 100.000 voltas a tarta de Santiago. Dalle 100.000 voltas, vou explicando, vale? Pero antes de nada vou facer unha cousa. Vedes todo isto que hai aquí? Almendra. Lembrademos que a semana pasada puxemos a amêndoa un pouquinho no forno para que soltase a grasa, vale? O aceitillo que contén a amêndoa, de tal xeito que despois o sabor é moito maior. Lembrademos que non se pode queimar. Vale, teño no forno agora mesmo 80 graus, suficiente, non vai falla máis. Vale, entón, amêndoa por aí, que así vai tostando e eu explico-vos. Moitísimas persoas danlle 100.000 voltas a hora de elaborar a tarta de Santiago. Non ten nada, pero nada de outro mundo. É a cousa máis sinxela que vos podedes botar á cara. Tan só temos que ter unha boa materia prima, non fai falla nada máis. Temos 4 ingredientes: ovos, limón, 4, entendémonos, non? Ovos, limón, un pouquiño de canela, azúcar en pó, que teño xa aquí, aguardente. Esta é aguardente de ervas, vale? Se vedes formato caseiro. Con isto non quero dicir que se comercializa así. Quero dicir que eu traio alguén que me regalou a mí e eu traio para poder utilizar materia prima boa, vale? Non se pode comercializar, hai que ter control sobre eso, control sanitario. Este non quere dicir que pasase. Vos garantizo que é o aguardente da casa, vos lo garantizo, vale? Proveino é moi suaveciña e por eso vou elaborar con ela.
non quere dicir que o teñamos que facer así. Estamos? Ben, aclarado, vale? Entendémonos todos. Verdade? Entón, pois xa vistes ovos, canela, azufre, en pó, ou glasa, que querades chamar, limón, augardente, aquí teño azúcar normal, e o principal de todo, a amêndoa moída. Que acontece? Que acontece coa torta de Santiago? Acontece que na maioría dos casos leva de todo menos amêndoa. Por qué? Porque a amêndoa é moi cara, é costosa. Entón, agora vou pegar un toque de atención a todos os turistas. Os turistas non poden pretender chegar a Galicia e comer por 4 euros, ou 5 euros, ou 6 incluso, unha tarta de Santiago. Non pode ser. Primeiro, porque a amêndoa, se queres utilizar amêndoa de verdade, costa diñeiro, xa temos costes. E inda que estes 4 ingredientes son baratos, hai que pagar unha man de obra, vale? Porque hai que facelas, luz, agua, seguros sociais, todas esas cousas. Entón, se xa a amêndoa, o elemento principal, que é o 90% do que vai levar, é cara, é como o que quere vir e comer marisco por 15 euros. Eso non funciona. Os pesos a 4 pesetas, como se dixeron toda a vida, eso non nos dá. Entón, se queres comer marisco, evidentemente hai que pagar. Por qué? Se queres comer percebes, costa diñeiro. Por la perigosidade, por 50.000 factores, pero sobre todo por la perigosidade. Queremos comer percebes a 15 euros? Non. Eu preguntaríame que estou comendo. Vale? Son percebes, pero non de calidade. Señores, vámonos con ovos. E hoxe tamén, para nós, para aquí, estou elaborando con oviños da casa. Son meus. Este que ten aquí, non sei se se pode apreciar perfectamente. Sí? Bueno, meus non, son das galiñas. E cuxía fixo. No, que non se apreciaba ben. Ah, que non se apreciaba ben. Pensei que, vale, pensei que era con referente á miña frase, á miña explicación. Vale, non se aprecia moi ben. Este ovo é azul. Faltalle toner a galiña, faltalle tinta. Parece que o ten un pouco despintado. Mirad, este é outro, son formatos diferentes. E estes son de galiñas brancas. Que, por certo, xa non vai haber máis ovos azules. Ata que se merca outra galiña. Esta pasou o mellor vida. O outro día fun a ver que tal estaba e estaba tesa. Algo lle pasa. Señores, vamos ao noso. Sí, é certo, xía. Non hai galiña de ovos azules. Non se conseguimos de ovos de ouro. Chiste malo. Señores, ovos para dentro. 5, vale? Grandonos. 2, 3, 4 e 5. Vale, bueno, vamos a ver aquí isto para as cascas. Isto. Vale, aquí dentro o que vamos a facer é montar os ovos co azúcar. Sin máis, para dentro. Azúcar. Vale. E a bater, vale, vai bater un pelín de ruido, pero é normal. Ok, estamos traballando. Isto por aí, isto por aquí. Moi ben. Vamos a coger un platillo. Y usamos as herramientas, ¿de acuerdo? Así, que son as que vamos a traballar e me queda o meu paniño libre. Ben, mentres que isto monta, non ten que historia, aquilo vai tostar un chisquiño e xa mesturados, vale? Por aquí temos, para facer repaso, unhas pataquiñas, unha cebola, para a cantidade que vou facer é suficiente, teño uns tomatiños, vale, pequechiños, pero con sabor, loureiro, unhas parrachiñas, ou xouras, vale, como lle queirades chamar, para nós son parrachiñas de toda a vida. Sal, viño branco e aceite. Acabouse, non precisamos nada máis, vale? Cando sabemos que os ovos están montados? Cando blanquean, cando pasan desa cor amarela a unha cor moito máis branca, de acordo? E cando están os ovos montados. Vou ver
¿Cómo va esto? Perfecto. Esto está ahí. Atención, vale, xa teño o fogoño quente. Se o poñedes con máis temperatura dos 80 grados, vades a queimar e entón a partir de aí amarga, non vale a mundo. 70-80, deixades que solte, vale, que colle a temperatura para que vaya soltando a grasiña que contén, vale? Vedes que non se pega o vendedor, isto é porque xa solta a grasiña. Bien, enséñanos o que temos aquí dentro, vale? Para que evaluedes vos mesmos. Vese ben así? Sí? Vale, vedes como cambiou de cor? Que está blanquiño. Vale, blanquiño e montado. Está denso. Señores, e aquí non tocamos máis. Vale? Entón, limón, unha agüilla. Así. Y pasamos a relar. Relamos a parte amarela. A branca non la queremos, que é amarga. Hai unha froita que a mí morreu de árbore que se chama maos de Buda. Podedes localizar, que non a coñezades, mirad en internet, que vamos, maravillosa. Non ten zume, é como un limón, pero con dedos. Imaginadvos, vale, formato limón e que de repente como se lle saísen dedos. Non ten zume ningún, pero todo o que ten para a repostería é un luxo, porque nos dá todo o sabor que queremos, vale, sin o amargor. Así que buscade, maos de Buda. Aquí, se vamos hacia a costa, que non hai axiadas polo tema do mar, vamos aguantando maos de Buda. Cara ao interior, maos de Buda, axiadas, non se daba nada de eso. Esta vez os cítricos queren temperaturas cálidas. Vale. Aquí temos limonciño e os ovos montados. A cabeza anda a moitas cousas. Vale. Chisco de canela. Cando digo un chisco é un toque. Non quero que saiba a canela. Vale? Vou me traer, para que vexan o noso chispiño de canela. Vale? Aprecia, Xeuxía? Sí? Esta manchiña que hai aquí no centro? Sí? Apreciámola? Iso é o que queremos. Bueno, aquí vedes moito mellor os ovos montados, vale? Isto é o que buscamos. Señores, continuamos. Perfecto. Para aquí, para dentro, que vai? Agora, esperade, que me vou facer unha vaquedada. Agora vai a amêndoa, ok? Leva a amêndoa. Hai moita xente que o fai incluso con coco. Vale, que conseguimos? Abaratar moito o coste para elaborada. Sabe o mesmo? Non, nada que ver. Vale, movimentos envolventes, vamos abaixo e levantamos, de acordo? Abaixo e levantamos. Complicación, señores? Ninguna, porque agora vai ir ao forno unha media oriña, quizáis un pouco menos, vale? Porque a mí non me gusta deixala moi seca. Isto está listo. Quero dicir que é moi sinxelo de elaborar e moi sabroso. Vale, isto vais para fora. O fregadeiro. E aquí vamos a poñer isto. E aproveitamos o papel donde torramos un chispín de amêndoa, vale? Feito. Toque galego tocado.
Atendede, por onde está? Isto non é un dedo, olliño. Vamos a poñerlle moi pouquinho. Entón, unha gotiña para matizar. Vale, vistes? Despois, cada un ao seu gusto. Eu unha gotiña para matizar. Así, mexemos ben e agora vades a ver a textura que temos aquí. E isto arranca por forma. Señores, o peixe está vendido. Despois leva azúcar glas por riba e fora. A gotiña que lle botei tan pequeniña e isto está impregnado de aroma increíble. Vale, señores, textura. Vou me poñer así cómodo. Vedes. Maravilloso. Cero complicacións. Totalmente. Alguna preguntiña? Non? Non hai? Ok. Isto xa non xoga. Aquí colocamos ben. O forno. Hai que subir a temperatura. 180. Aí. Importante. Pregunta. A cantidade necesaria de farinha de almendra. Xa o pone a receita, se non me equivoco son 250 gramos por tal. Pero creo que pone a receita exacta, que agora de memoria, pero se non me equivoco son 250 gramos. 5 ovos, tal, sí, 250. Se me equivoco, corrixídeme, vale? Tanto na cabeza, o rapaz non dá. Bueno, o forno. Vale. Cando remexades, eso, remexer ben para que quede a masa homoxénea, xa sabedes. Cando salen esas burbulliñas de aire cara arriba, perfecto, vale, que este todo ben remexidinho, esas burbulliñas de aire, eso quere dicir que a masa está ben oxigenada, está ben mesturada, de acordo? Listo, vamos, que a segunda parte. Vou pelar as patacas. Non as vou pelar, vou a lavar, vamos a facer en cachero. Así de sincero. Entón, lavamos ben as patacas, vale? Fixen un cambio de última hora, este é sincero. E na que as patacas veñan lavadiñas, vale? Eu aconsello sempre lavarlas. Para que veñen limpiñas, é mellor telas na nosa mano. Secámolas ben. Aí. E secámolas ben. Paniño. Isto vamos a cortar en rodaxas. Vale, non demasiado grosas, porque se as facedes moi grosas, tardan moitísimo en cociñar e hoxe non nos vamos encharcar nin de aceite, vale? Nin de caldo. Entón, precisamos que cociñe eso, en non demasiado tempo. Vale? Vamos a cortar as patacas. Medio centímetro. Ok? Así. E así. Alguna preguntilla máis, ou si? Confirmarnos os 250 gramos? Non? Pois, alguén se ten a receita a man que me confirme, para non xerar dúdas, Agora quero seguir dela, pero eu creo que son os 250, se non me equivoco. Vale. Sí. Así. Pataquiña para dentro. Vale. Este trasero para ahí. Para aquí. Así.
Perfecto. Todo isto para aí. Bueno, deixamos que a pataca vaya cocinando. É importante. E, mentras tanto, nos cebola, así, vale. Vou utilizar toda. Esta elaboración leva cebolilla. Vale, despois temos que deixala cociñadinha, ben cociñada, para que non se faga ácida. Aí, todo isto a toser. Estamos. Como vamos a cortar? Fácil. Tal cual temos a cebola, así. Máis finiña que a pataca, vale? En medio as dúas. Como se fósedes a incorporar un chisco de cebola a unha hamburguesa, de acordo? ¿Ves? Así. Y vamos espallando. Sí, choramos ollos. Tan bravas como a mí. Continuamos. Por aquí. Así. Y así. Non ando no medio do aceite, estou movendo a cebolina. Moi presente. Así. Perfecto. Quedan os tomates para despois. E aquí temos os parrochillos. Bueno, andaba aí un helicóptero. Señores, aquí temos dúas maneiras. Este tipo de peixe aquí suele comer pasado por un pouco de fariña, fritido, en empanada, pero suele comer inteiro. Non se lle saca a tripiña que ten en minúscula, vale ver agora. Hai a xente que non lle gusta. A mí, xa vos digo, sal, fariña, fritidas, un bo pan e a morrer. Entón, hai a xente que non lle gusta. Como facemos isto? Non se fai con coitelo. Isto, camán, vale? Vamos á cabeciña, chegamos á espiña, vale? Chegamos á espiña e tiramos. Tires de otro. Vale, aguantamos así con los dedos, pero la cabeza por el otro lado. Vale, detrás de que a espiña queda por un lado e a parrochiña queda aberta así. Vale, entón, xa vos digo, dese tamaño eu suelo cociñar enteiros. Hoxe vou limpar para que vexades que todo se fai e que non somos vagos, Isto non é porque sabe. Iso é vital. Vale, remexemos isto un pouquinho, vale? E que continue cociñando. Vou limpar unhas poucas. Vale, atender. Fora. Hai xente que colle na barriguinha, mete o dedo así, vale, a puntiña do dedo, e entón, collades, se queredes, colledes a espiña agora, tiramos dedo, e queda. Doado, non? Sí? Outra vez. Vamos lá. Bueno, fora a cabeza. Bueno, fora a cabeza, xa me ven a espiña tamén detrás. Espiña e cabeza. Vámonos fora a cabeza, de verdade. Ok? O dedito. Así mellor, xe? Sí? É moi mensos, non? Moi pequeniña a sardiña. Voume para aí. Vamos a explicar de cero. Así apreciamos ben.
Para o duro. Para este lado. Sí? Sí. Mellor así? É que a mí resulta máis cómodo traballar que a esquerda. Veña, un pouquinho, hoxe un pouquinho de comodidade para mí. Veña. Vedes, a barriguinha, temos a espiña dentro. Entón, co dedo, o que fago despacio, sin esgazar a carne do peixe. Co dedo o que fago é poñerme por encima da espiña e entre a parte superior da carne. Vale? Non teño que estar mirando, porque xa o vou sentindo. Co cual, xa o temos aberto. Entón, aquí temos a espiña. Agarro a espiña, tiro dela, vale? Cando chega aquí, digolle, vamos. E entón queda así, aberta. Vese perfectamente agora, non? Entendemos? Vale, e agora estarán moitos. E se non temos este tipo de peixe, non pregunto a ninguén. Pois debe haber parrochiñas por todas as puntas do mundo. Logo duro. Bastante, ademais. Utilizades un peixe graso, vale? Un peixe azul graso. Estes son peixes do día, vale? Aquí mércanse na praza, agora no verán, que é época deles, mércanse sen ningún tipo de problema. Deste tamaño, máis grandes, medianas. Estas son as parrochiñas, as máis grandes son as sardiñas, vale? Parrochiñas ou xouiñas. Esto. Continuamos. Así. Vale, entón teño aquí unhas cuantas pedadas e vou deixar unhas cuantas enteiras. As partes iguais. Vedes? Cabeza e espiña. Cando chapamos ben, agarramos, abrimos o peito e tiramos. Apertamos a cabecina un pouco hasta chegar a espiña, abrimos a barriguinha e tiramos. Así xa queda. Vale? Diferentes xeitos de facerlo. As sardiñas hai que nas fai o coitero. Toda a vida os mariñeiros a mano. Vale? Moito máis sinxelo. Entón teño estas e estas. Logo máis. Perfecto. Esto como puedo usar aquí. Así. Para utilizar agora. Pois que tedes a posibilidade ou a sorte de vir visitarnos de vez en cando unha empanada de millo con xouguiñas ou con parrochiñas, como lle queirades chamar. Iso é ouro. Ouro. Vale. As pataquiñas xa teñen forma, a cebola está collendo cor, entón xa podemos continuar. Vale? Continuamos co tomate. Vámonos pelando. Así. Por lo menos este grandón pelado. Así. Ven por aquí. Todo esto para paseo. O tomate, hai xente que o deixan rodaxas para isto. Entón despois queda a camiña de cebola coa pataca, a camiña de tomate en rodaxas, vale? E as parrochiñas, e viño branco e sal, se acabou. Eu vou colocar algún picadiño para que se mesture ben polo medio e aquilo vou facer en rodaxas, vale? Así. Daí xa vos queda unha tarteiriña moi ben presentada, moi bonita. Vale, o dito. O tomate este está perfecto. O presumo, que queredes que vos diga? Cultivos eu, pues presumo, que están perfectiños. Sabor, puro. Ahí, isto para dentro. Ahí. Perfecto.
Bueno, non temos nada hoxe por aí. Os alumnos son moi adiantados. Señores, temos aquí un par de folliñas de Loureiro. De adentro e para adentro, por unha orella e por outra. Esta é a variedade de tomate azul. Non me quedaron moi grandes este ano. Síntese. Bueno, tamén era prova, este ano. Foi a primeira vez que os sementei. Pero son maravillosos. Saben a gloria. Onde tiven a oportunidade, estamos aí gravando uns documentais sobre produtos galegos, produtos artesáns galegos, non? E onde estuvemos en Navia de Suarna. Sabedes onde queda, non? Nos Ancares. Este está un poquinho tocado. Iso queda nos Ancares, que xunto co Caurel son os pulmóns de Galicia, os pulmóns da nosa terriña. Precioso. Iso está, se nunca fostes, hai que ir por lei, é obligatorio. É unha maravilla, é virxen todo, os montes, todo, é unha delicia. E onde fomos a gravar a elaboración da androlla, que moitos sí que saberedes o que é, pero moita xente non. A androlla é unha elaboración así similar en adobado, a un chourizo. O que pasa é que despois vai na tripa máis gorda e a carne que leva vai feita con costela, con anaquiños pequenos de costela e uns anacos de coiro. Entón, o que fai o coiro é darlle xelatina, eso se la fuma igual que os chourizos e despois, unha vez que está fumado, se deixa secar e despois, de seco, a cocer e para dentro, cuns grelos ou cun repollo e unhas patacas, nin vos conto, son para o resto do mundo. Pois onte, que a persoa que fomos a gravar con Mari, maravillosa, ensinounos, ensinounos a lei de todo. Despois viñamos cargados con produtos. Eu ao chegar a casa collei un tomatiño deste pan, lomiño que me regalou Mari, lomiño de porco, curado. Nin vos conto, aquilo era un luxo. Outra cousa que iba con ela, díxome, porque a miña encántame todo o que ten historia e todo o que se pode rescatar, vale? Entón, pois, fora da súa empresa tiña unha amasadora que debía de ter a pé de 80 anos, creo que me dixo, unha amasadora de ferro e era toda mecánica, xigante. Entón me dixo, gustache isto, Andrés? Encántame. Todo o que sea esta maquinaria que se utilizaba antes, que antes sí que eran cerebros, ahora temos de todo, é moito máis enxeno, pero antes eran cerebros, vamos, eran moi inteligentes. E dixo, pois encanta. Me dixo, pois vamos a ver despois unha ferretería que herdou ela, que quedou, o sea, está intacta, abriu as portas e a ferretería está como se pechou aí uns 60 ou 70 anos, igual. Entón, foi abrir as portas. Tedes algunha imaxe, se queredes ver, tedes algún tipo de interese, no Instagram de Espazo Abella ou no Facebook de Espazo Abella, tedes algunha imaxe aí colgada do que era a ferretería. Hai moitas máis, pero non iba a meter aí as de Deus. Entrar ali, aquilo era o paraíso. Era o paraíso porque nas ferreterías de antes podías mercar uns lápices para os nenos, podías mercar, eu que sei, uns zocos, podías mercar as puntas que facían falta para as casas, un martelo, serras, bacenillas, tazas, bueno, había de todo, maravilloso. E foi como trasladarme, claro, a outra época que eu non vivín, en absoluto. Aquilo era, de verdade, o que tal tiña Animari era un auténtico luxo. O sea que se queredes ver en Espazo Abella, tedlo, vale? No Instagram ou no Facebook, colguei outro das fotiños. E tamén vedes algunha imaxe do Caurel, do río, saído mismo de Navia de Suarna, que é onde estivemos, o río Navia. A miña compañeira, a que viña comigo, Úrsula, levo dous compañeros, a Alberto e a Úrsula, que son amigos de toda a vida, de toda a vida. Pois, bueno, Úrsula máis reciente, pero hai anos ainda así, pero Alberto
Éramos nenos os dous, se me descoido. Úrsula bebendo do río. Bebía auga do río. Para que vexades o puro que é iso. É unha maravilla, de verdade. E xa tocoume os ancares, Se vades ao Caurel, o mismo. Maravilla, temos que conservar esas cousinhas. Vale, bueno, vou vos ensinar o que fixen. Vale? Non ten moita historia. Isto vamos a mandar para fora, que as raspas dos peixes así non quedan moi bonitas. Vamos a estirar o pano. Non hai ninguén por aí. Non hai ningún de vos que estedes por aí que sexa eso, da zona do Caurel ou da zona dos Ancares. Tedes unha película maravillosa para ver que se chama O que arde, que levou moitísimos premios este ano e está rodada íntegramente aí na zona dos Ancares e sobre todo na área de Suarna. Tedes que verla. Señores, ollades? Vese ben hoxe? Mais ou menos? Achégome mellor? Sí? Vale. Pois espera, deixame armarme, porque a cousiña esta está que falla. Vale, perfecto. Sí, moito mellor. Vedes? Entón, temos unhas enteiriñas e outras limpas. Agora sal, viño, tapamos un pouco e listo. Sinxelo e con moito sabor. Vale, sal. Unha cousa. Podes repetir onde poden ver as fotos? Donde? Poden ver as fotos. Onde poden ver as fotos, sí. No noso Instagram ou no Facebook de Espazo Abella, chamas así. Espazo con Z, Abella con B. Tedes algunha fotiño, Teño moitas máis, o que pasa que aunque se as colgo todas volvémonos loucos, pero de verdade que non é porque vexades o Facebook de Espazo Abella, é porque disfrutedes desas maravillas que ten a nosa terriña, desas maravillas agochadas. E os que non coñezades esa zona de aí, non é a selva amazónica, pero é o noso pulmón, é a nosa terra, é a nosa esencia, que están ben as dúas, é unha maravilla. Señores, vamos con un toquiño de viño, vale, rociamos un chisco por riba, moi ben, perfecto. Deixamos que colla a temperatura agora que ferva e despois tapamos. Entón, o vapor que vai soltar vai a cociñar este peixiño, cociña así, rápido. En breve ensinamos iso. Vale, vamos a subir a temperatura. Queremos forza. Isto para atrás. Isto tamén. Esta é unha procura do coador, que non vai facer falta agora. Vale, vedes agora como levantou a ferver? Vale, agora está... Bueno, non o vedes moito, seguido. Pero síntese, non? Sí? Perfecto. Tapa. Ok, mentras tanto, un pratillo, coador encima, e aquí dentro vamos a poñer azúcar glass ou azúcar en pó, de acordo? Así, todo limpo. Esto unha vez. Ahí. Perfecto. Isto xa é unha festa, señores. Isto é unha auténtica festa. Barato. A cantidade destas parrochiñas que fixen hoxe me puderon costar 2 euros. Nin eso, creo. Eu digo, para que vos fixades. 2 pataquiñas e tal. E daqui 4 comen, Bueno, as parrochiñas se me poño solo, non lle deixo ninguén.
No, pero quero dicir que a cantidad entre patacas, unha cousa e outra, barato e moi sabroso. Bien, listo. Desconectamos maquinaria con iso, vale? Deixamos aí que traballe un pelín, moi pouco. Deixadme ver como está isto. Olladme. Vale, a textura. Vale, non é compacta. É compacta cando a facemos compacta. Me explico, cando nós traballamos ben os ovos e iso, isto é unha auténtica delicia. Aquí a recende, a limón, a amendra, un toquiño alá no fondo da aguardente, vale? Isto é unha torta de amendras, é unha torta de Santiago. Que lle falta? A cruz, que moita xente xa fai, e hoxe non a fixen, porque tiña que imprimir, había que recortala, e o rapaz estuvo liado traballando con un congrio seco, maravilloso, que me trouxeron hora pola tarde, e despois, cando me viña para aquí correndo, pois, dixe, vaya cruz. Entón, hoxe vai sen cruz. Queredela facer unha cruz, recordádela, poñedes aquí, e facedes o mesmo que vou facer eu agora. Esperade que vou a tratar de pasar isto, que pasa que está moi quentiña. Vale, non a vou desmoldar de todo. Ollade. É que, señores, non hai que complicarse máis. A veces as cousas sinxelas son as máis sabrosas. Collemos o coador e batemos a modiño na man. Non ao revés, non bata man no coador. Bate o coador na man. Entón, se tuveramos o recorte de papel que a cruz de Santiago aí, pois xa nos quedaría. Agora, sabedes o que non vai quedar? É a torta inteira. Cousas sinxelas e con moito, moito sabor. Que queredes máis azúcar glas? Perfecto. Ahora, vaise fundindo porque está moi quente. O que pasa é que eu quería que o vistedes, vale? Se deixades enfriar, espolvoreades despois, entón aguanta perfectamente, non hai que botar moita cantidad de azúcar, que non é tan sano como moitos se pensan, ou nada sano. Señores, temos listo por hoxe. Fago repaso, rápido, sí? Hai alguma pregunta hoxe? Non? Se non hai preguntas, facemos repaso. Lembramos, 5 ovos, azúcar, a montar hasta que blanquee, hasta que quede emulsionado e blanquiño, vale? Unha vez listo, bueno, esperade, vamos a torrar un pouquinho as amendras no forno, non pasar de 80 graus, lembradvos, non é un torrado, é que ela desgrasa, vale? Que solte a grasiña que contén a amendra. Entón, unha vez que está listo, vamos a mesturalo cos ovos e co azúcar, vale? Todo ben emulsionadiño. Relamos un limón, un toquiño moi pequeno de canela, non quero que resalte, importantísimo, non queremos que saiba a canela, queremos ese toque. O mesmo, co licor de ervas, que, por certo, agora sí que vai haber un licor de ervas, un anaco de torta e licor de ervas, para despois das parrochellas, vale? E ao rematar, azúcar glas. Acabouse. Sinxelo, rápido, nada complicado. Pola outra banda, fixemos a nosa tarteira de parrochiñas e o único que fixemos foi cortar. Lavamos a pataca, importante, ben lavadiña, cortámola en rodaxas, non moi grosas, como de medio centímetro. Unha vez que está cortadiña, vamos a dourar en aceite, deixamos que vaya cociñando. Mentras tanto, limpamos unha cebola, cortámola en medias lúas, finiñas. Incorporamos a pataca, vamos remexendo, lume medio. Vale? Unha vez que temos listo un tomate picado e o resto tamén en rodaxas para dentro. E por último, as parrochiñas. Colocámonas todas, limpas, sin limpar, como máis rabia vos dé. Sin limpar que sean pequenas, non vos vayades a tomar ao latar e veñades aquí poñades unha pescada encima e que non. Este tipo de bichiños pequenos, isto igual que as anchoas, non teñen problema. Non notades nin espina. Unha vez que está listo, sal, viño branco, ferva ben e tapamos. Entón, o vapor que condensa é o que vai cociñar. Listo, acabouse. Vese ben hoxe? Sí? O come ben? Si se ve ben, vese ben. Si, o pelín lexo, pois come ben, que non me costa nada e temos tempo. Fala.
Aquí, moito mellor. Sí? Aí vos falta pan e viño. E nada máis, isto está. E a tortiña esta, ollade, non está compacta, está esponxosa. Vale? Tamén do ovo. Tontería máis grande. E que rica. Non llevamos a quitar o seu mérito, espectacular, eu xa vos digo. Augardente, un así pequeniño, pero isto, nivelazo. Señores, despídome de vos. Non temos máis preguntiñas, non? Oxe, non hai nada, non? O explico moi ben, o sabedro todo, Estou de broma, a veces son así bastante con un humor tan malo, falando claro. Entón, despídome vos de que a vindeira semana, lembrade que é a última semana. A verdade é que xa levamos 9, van a ser 10. Eu pasei moi ben, a verdade é que me pasou moi rápido, ainda que son 2 meses e pico, van rápido, é só un día a semana. E nada, agardo que disfrutedes o último, que disfrutasen dos anteriores e que disfrutedes o último. Así que a coidarse e a pasar bo fin de semana, que tamén vos toca. Ata pronto.